Eh, Empezamos a gravar. O meu nome é Laura, son integrante da Xunta Directiva de Agalas, vicepresidenta, pero máis ben, pois, unha das integrantes que estamos dende o inicio, eh, pois, co-creando este proxecto e traballando no noso tempo libre para poder crear estas cousas. Hola, Teresa. Para poder crear estas actividades e moitas outras cousas que aínda non se ven para que poidades disfrutar tanto as socias e socios que xa estades como a xente que se vai unindo a galas, vale? Eh, entonces, bueno, vamos a darlle paso a Berta Trillo, que é a muller maravillosa que hoxe vamos a, entre comillas, entrevistar. Bueno, eu coñezco a de fai uns días tamén, pero xa me ten pinto de ser maravillosa. Entonces, voulle dar paso para que ela se presente á súa maneira e nada, é invitarvos, antes de nada, a que se vos van xurdindo dúbidas, as vaiades poñendo no chat, vale? Que poidan ser un poquinho máis pois que non sexan super profundas, porque isto é como unha introducción ou unha charla entre conocidas sobre a astroloxía. A Berta nos vai a ir contando un poquinho máis, pero, bueno, vos invitamos a que poñades as preguntas no chat e logo, ao final de todo, pois iremos respondendo a algunhas, se hai moitísimas, responderemos a algunhas, e se hai poucas, pois intentaremos respondelas todas dentro do posible. Así que con todo isto, Berta, Bueno, adiante. pues hola a todas, encantada de estar aquí. Moitas gracias a Laura e a asociación por esta oportunidade de compartir máis que nada, ¿no? Eu son unha astróloga aficionada, non son unha experta. Igual aquí hai algunha interesada na astroloxía que sabe da astroloxía máis que a min, pero bueno, eu vou contar aquí un pouco as bases, os fundamentos, o máis elemental, bueno, pois porque pois invitoume Ana a facelo, suxeriume que fixera esta charla e eu encantada enseguida dixen que sí e despois dixen, ai, mi madriña na que me metí. Pero bueno, aquí estamos, sobre todo para compartir con ganas de vervos las caras. Eu acabo de inscribirme na asociación, non vos coñecía ningunha, entonces é un gusto, non? Poder estar aquí compartindo con persoas cas que, bueno, temos algo en común que é tan sustancial para nós, non? Como é ser persoas altamente sensibles, non? Bueno, non quero enrollarme moito con isto. Eu traballo noutra cousa que non ten nada que ver, traballo nunha redacción de informativos, pero nun horario que me deixa moitísimo tempo libre, afortunadamente, porque senón estaría tola. Entonces, pois, bueno, desde o primeiro momento xa empecé a buscar fora cousas porque aquilo non me enchea e a pesar de todo sigo ali porque, bueno, as cousas da vida son así, ou son así. Eh, Traballei máis de 20 anos como terapeuta psicocorporal e sempre fui unha buscadora e fixen moitas formacións e moitas terapias en mí mesma e tamén as impartín. Últimamente, desde a pandemia, pois empecé a interesarme pola astroloxía, entre outras cousas porque o meu traballo de terapeuta non o podía desenvolver nese momento, entonces empecé como dicir, bueno, a vida parece que quere que transforme esta maneira de axudar ou de compartir no íntimo, non? Que é tamén un pouco para min a terapia, non? De acompañar. E pareceume que, bueno, simplemente non sabería dicir por qué, como coñecín, como me enganchei. En realidad, coñecer sí, porque eu levaba facendo eh, cartas astrais, pedindo cartas astrais sobre min desde hai moito tempo, e as revolucións solares e todo isto, ¿no? Pero nun momento determinado, bueno, pois nese momento tan especial que vivimos, pois empecé a interesarme por estudiar, non só como usuaria, senón, bueno, pois imos aprender un pouco de astroloxía, ¿no? Entonces, fixen unha formación
dedícome a facer lecturas de cartas astrais, pero non me considero unha astróloga como que Berta é astróloga, non, porque eso para mí son palabras maiores. A astroloxía é como que un mundo que non se acaba nunca de aprender, hai que estudar moitísimo, hai que saber moitísimo e non é o meu caso. Eu sei, bueno, pois o suficiente como para poder facer interpretacións e poder acompañar a xente desde aí, desde a lectura da carta astral e, bueno, eh, teño intención de meterlle, introducir outro elemento máis, estou terminando unha formación sobre flores de Bach, pero en relación ca astroloxía, non unha maneira Interesante. convencional. Perdón? Sí, que interesante. Ah, gracias. Bueno, pois isto, non? Eu con moitas ganas de xa experimentando así a pequena escala, non? Cos da casa e os achegados e con moitas ganas xa de poder estar en situación de compartir a outra escala, non? E mentres, bueno, pois apareceu todo isto, non? A galas e a oferta, bueno, a invitación de dar a charla. E bueno, pois aquí estou para dar esta Maravillosa. charla e Maravillosa, compartir. maravillosa introducción, Berta. Bueno, damos a benvida ás que vos unístedes mentres Berta falaba, entre elas Ana, a nosa presi, que Ai, acaba de... hola. E, bueno, pois vamos a entrar un poquinho a explicar dende o máis básico, que é que nos expliques, Berta, pois que Ujú. é a astroloxía, para quen non ten nin idea do que é. Bueno, a min gustaríame que antes de nada, sabedes que podes levantar a manita, verdad? Que aquí no menú de abaixo hai un icono que pon React, hai un corazonciño, e aí se lle dades a flechiña aparecen, bueno, pois xestos que podedes facer, non? Entón, para que ves que está aí Ana lanzando eh, pulgares ao aire. Pois para que me digades quen de vos sabe realmente algo moito ou pouco de astroloxía. O sea, as que saiban algo que me poñan unha man, un dedo, o que queirades. Bueno, moitos dedos. Bueno, moi ben, moi ben. Por aí o infinito, non sei de quen son eses, vexo o de Marta en particular, Marta e Adri. Non sei se es Marta ou es Adri ou esas dúas, ti. E Marta e Adri está por detrás, Vale, escoitando. perfecto. Aí está Adri. Bueno, pois Pero non nada, aparece cámara. co permiso de Marta e de Adri, que igual saben máis que a min, pois vou facer unha pequena introducción do que é a astroloxía, non? Que basicamente é un saber milenario que acompaña a humanidade desde o principio dos tempos, non? Hai, bueno, desde a época xa non dos gregos e os romanos, senón moito máis atrás, desde os asirios, os babilonios, os sumerios, as civilizacións precolombinas, maya, azteca, pois tiñan un coñecemento astrolóxico en algúns aspectos que nos resulta hoxe en día incomprensible que puderan saber determinadas cousas, ¿no? Como que os mayas coñeceran Plutón cando en Occidente coñeceuse o planeta Plutón, pois hai nada, como quen di, ¿no? Pero isto que nos indica únicamente que, bueno, pois que o saber e a humanidade que avanza pois en espiral ou non sei de que maneira, pero en calquera caso non de forma lineal, ¿no? Entonces, desde o principio dos tempos acompañoume bueno, para tomar decisións moito, non? Ao principio era como algo moi para privilexiados, non? Únicamente os reis e emperadores tiñan acceso á astroloxía, non? Utilizábana pois, para decidir cando empezaba unha guerra, cando firmaba un armisticio, cando entronizaban un rei ou celebraban unha boda. E aseguro vos que estas cousas a certa escala continúan facéndose, non? É dicir, hai Sí? determinadas, Guau! sí, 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 porque, Ai, a isto ver, non me esperaba eu. sí, é moi curioso, non? Porque eu teño escoitado, por exemplo, que no momento en que abdicou Xoán Carlos, Juan Carlos I, era un momento a nivel cósmico ou astrolóxico moi revolto. Entonces, que o único momento realmente propicio para,
para a coroación de Felipe VI era o día e o momento en que se fixo. Entonces, como que é moita casualidade, xa sabemos O que, sea bueno, que supoñemos que na Casa Real teñen o seu astrólogo sí, personal. sí, igual que o teñen na Casa Real Británica, que isto xa está sabido e recoñecido, non? E moitas outras supoño que tamén, eu tanto non sei. Pero, bueno, quero dicir que sempre acompañou a humanidade, non? O sea, e desde o principio dos tempos o ser humano mirou para o ceo non só para maravillarse con esa beleza, non, das estrelas na noite, senón como para buscar facerse preguntas, preguntas sobre a vida, non? Intentando buscar a maneira, que relación podía haber entre o que estaba sucedendo arriba no ceo e o que estaba sucedendo abaixo na terra e o que estaba sucedendo dentro dos seres humanos, non? Ujú. Bueno, pois ese coñecemento estivo sempre aí. Entonces, é moi diferente o coñecemento que se, bueno, moi diferente o enfoque, o uso é diferente, non? Hoxe en día prácticamente o que ten máis predicamento, digamos, o que máis se utiliza é a astroloxía psicolóxica, non? Hai moitas orientacións dentro dela, igual que hai moitísimas orientacións dentro da psicoloxía, non? Pero considerase unha ferramenta máis para o autocoñecemento e incluso é unha ferramenta que se utiliza a nivel terapéutico, non? Eh, eh, e este uso fundamentalmente empezou a partir bueno, de Jung, dos estudos de Carl Gustav Jung, ¿no? Que cos arquetipos, ese estudo que fixo, esta aplicación a terapéutica do coñecemento dos arquetipos e dos mitos e todas estas cousas, non? Ujú. Porque Moi ben. en realidade, os planetas son arquetipos, non? Son funcións psíquicas como personaxes que todos temos dentro de nós e que operan de distintas maneiras en nós dependendo do signo no que estean, por exemplo. Pero bueno, xa agora que vamos a empezar a meternos un pouco en materia, vou compartir pantalla. Xa de antemán xa vos pido disculpas por todas as torpezas que seguro que vou cometer, porque a tecnoloxía non é o meu, e a pobre de Laura leva días aí pelexando comigo para ver se podíamos dar feito algo de todo isto, non? Tranquila, que polo menos o que nos levamos é aprendizaxe. Eso seguro. Ti te levas un máster en Zoom e eu tamén, porque tampouco non é unha ferramenta de control, non? Entón descubrimos as dúas cousas. Sí, Día a día. aprendemos moito. O que pasa que bueno, xeracionalmente, pois digamos que é máis fácil para algunhas persoas, non? Que xa nacestes co ordenador debaixo do brazo, digamos. Bueno, de feito, non sei se estades vendo agora a pantalla. Vale, eu En sí, o principio, resto da xente vedes, non? Sí. Genial. vale. Moi Ides ben. ver que bueno, que aparece con todo, con todo o menú de arriba e con todo o índice, porque non fun capaz de facelo da maneira que se supón que debía de ser, de que vos apareza nada máis que, bueno, pues digamos a diapositiva que está en Non xogo, pasa non? nada. É perfecto, así. Nos vale así. O vemos genial. Vai nos valer. Sí, Eh, Patricia, xa intentamos, xa estuvemos dando probas. Gracias pola aportación, Patricia. O que pasa é que, bueno, non era capaz Berta de xestionar ben as diapositivas dándolle a presentación de diapositivas. Entón, vamos a facer así. bueno, supoño que non ten demasiada importancia, non? Non é como, Sí, sen bueno, máis. vale, eu xa te comentei, Laura, que me gustaría que me interromperas e que me fixeras preguntas cando quixeras para que non estea falando eu todo o tempo, non? Vale. Vale, o que sí me gustaría, eu que son moi curiosa, como a mí supoño que moitas das que estamos aquí hoxe, que nos explicaras nunha frase o mellor ou como ti sintas explicalo, como se fóramos todos nenos de 5 anos que non temos nin idea do que é a astroloxía, non? Entonces, pois así como
un eslogan ou unha frase que explique ben que é a astroloxía, pero moi clariño, dentro do Bueno, que... un eslogan podría ser que a astroloxía é a linguaxe dos astros, non? Por Mm, exemplo, non? É unha linguaxe, un código que temos que aprender, igual que aprendemos linguaxe de signos ou outro idioma, non? Bueno, ten os seus símbolos e ten a súa sintaxe, non? Que realmente o interesante sempre é a sintaxe. eso é. Aunque, bueno, todo é interesante, ¿no? Pero bueno, quero dicir que estou segura de que todas vos sabedes que signos sois, ¿no? Non vos vexo aquí ahora as caras a todas porque non me dá para tanto a pantalla, pero estou segura de que sí, de que unha será Piscis, outra será Tauro, outra será o que sexa, ¿no? Iso sabémolo todos. Non hai, creo que non hai ninguén que non o saiba. Pero bueno, igual o que non sabe a maioría da xente é que dicir que eu son un Saxitario, que pois o que significa é que o Sol, cando eu nacín, estaba en Saxitario, non? Entonces, para empezar, isto que temos aquí é unha carta natal, non? Isto que vos estou compartindo. Non sei se algunha de vos xa viu unha carta natal, se algunha vez recibe unha lectura, unha carta natal ou non, pero Nos bueno, din que non, algunha fai así. vale. Non nunca o viu, non o sabe nin Bueno, que. pois aquí a tedes, esta é unha carta natal e diredes, e isto que é? Todas estas cousas raras, estas rayas, estes símbolos de colores diferentes, non? Bueno, pois isto en realidade, xa pongo aquí, non é unha carta, máis que unha carta natal, bueno, será a carta natal de alguén, seguro, pero ou non, tan exacta igual non. É a carta astral do momento en que empezamos a charla. Ok. O sea, vale. Pero que é a carta astral? Que é? É un mapa? Sí, o sea, unha carta natal é a carta que se levanta, digamos, no momento do nacemento, é como se dixéramos un mapa, un gráfico, unha fotografía todo alrededor da Terra do momento en que unha persoa nace, non? Entonces, Ujú. para facer unha Do carta día, perdón, do día e da hora exactas, verdad? Onde nace, e do exactamente, lugar, e do lugar. hai que saber a data de nacemento a hora o máis exacta posible porque bueno, pues digamos que 15 minutos de diferenza poden facer que cambie bueno, pues que cambie o ascendente, por exemplo, entonces cambia toda a carta natal, o que son as casas, ¿no? Quer decir, hai xente que fai lecturas de cartas natais a persoas que non saben nin teñen maneira de saber cal é a súa hora de nacemento. Todos podemos saber o de nacemento en xeral, porque bueno, está na nosa partida de nacemento, non? E Ujú. bueno, e ás veces a xente que quere unha lectura de carta natal, pois non o sabe, ten que pedir unha partida de nacemento para poder facer a carta con máis precisión. Hai xente que é especialista en facer cartas sin a data, Ten a hora. sen a, porque hai información, o que pasa é que non é ni moitísimo menos tan precisa. E a información do ascendente para min é super importante, non? É Ujú. o máis importante. Entonces, esta é Antes de seguir, Berta, vamos a felicitar a Marta, que está de cumpleanos hoxe. Así que caramba, é idóneo. Felicidades, Marta. Feliz nova volta ao sol. moitas felicidades, Marta, pois sí que é unha coincidencia. Sí, sí, o Que día do teu maravilla. retorno solar, Pois mira, o mellor podes facer, Marta, este ano a túa carta astral. xa ves. Unha vez que acabemos, se che gusta, pois contactas con Berta. Bueno, non se trata Seguimos. de facer propaganda, pero Por bueno, suposto que non, pero bueno, isto é eh, entre aí amigas, a como que... disponibilidade está. E esta, bueno, esta volveremos noutro momento igual, porque seguro que me facedes algunha pregunta da eclipse que acaba de ser e esta é a carta astral do momento do eclipse. Pero bueno, para explicar o que é unha carta natal vou usar este diagrama que esta carta é como máis, creo que se ve máis claro, non? Entonces, vedes que son
como as engranaxes dun reloxo dos dantes, non? Cando os reloxos tiñan esfera redonda, teñan estas engranaxes e tal, non eran digitais. Bueno, pois vemos que son como engranaxes, esferas sucesivas, non? Entón, aquí xa está indicado que na esfera máis exterior están os signos, non? Son todos estes símbolos que representan os signos do zodíaco, non? A roda zodiacal, non? Porque é algo que, bueno, son 12 signos, pero así que termina 12, empeza un outra vez, o sea, é unha roda, un ciclo que non acaba nunca, non? Entonces, estes son os signos e despois na esfera, na circunferencia seguinte, están os planetas, non? Estes outros símbolos que están por aquí parexidos dentro da carta, non? Vale. E despois están tamén os aspectos, que son todas estas rayas que se ven por aquí, ¿no? Que indican as relacións entre os planetas. E despois están as casas, que igual nesta non se ven moi ben, vou buscar unha na que se van ver mellor. Son como se foran as porcións un queixo en porcións ou unha, mira, aquí nesta vese mellor, non? Bueno, tampouco están unhas liñas moi fortes, moi definidas, pero como teñen os números, quizás aquí se ve mellor, non? Hai 12 casas, igual que hai 12 signos do zodíaco, non? E están así como en porcións desde o centro para fora, como radios dunha roda. Ujú. Vale, estes son os elementos fundamentais máis importantes da carta natal, non? Aquí vese mellor porque silenciamos o resto, non? Entón están os planetas, ves aquí os planetas, e vese ademais con este gráfico que os planetas circulan, falaba antes dun reloxo, non? Da engranaxe dun reloxo, en realidade os planetas circulan en sentido contrahorario, non? Ujú. Avanzan así. E despois aquí tamén se ven mellor os aspectos, non? Moi Vale, ben. vale. Todo Bueno, isto, Berta, o que nos mostra é como estaban pois esos planetas colocados no momento sí. no que nacemos, non? É como, bueno, xa o dixeches antes, pero como sacar unha fotografía ao ceo no minuto exacto no que nacemos e aí analizar un pouquiño que nos conta todo eso, non? Con eses planetas, esas casas e todo, que interesante. Efectivamente, é como unha fotografía do ceo e esta circunferencia do centro sería como se fora a Terra e onde estamos nós nacendo nese momento, non? Ujú. E o resto é como representa toda a bóveda celeste, tanto o que se ve desde onde estamos, non? Nos estamos aquí, bueno, eu agora estou en Teo, vos onde esteades, non? Vese unha parte do ceo, agora é de noite e apenas se ve, non? Pero bueno, pero hai outra que está debaixo da terra que non a podemos ver, non? Que é a que estaría nas antípodas, digamos, non? Entonces, esa parte tamén está representada na carta natal, non? Digamos que, a ver, a liña do ascendente eh, indica o signo que estaba asomando polo horizonte no momento en que ti naciches, non? Porque, para que nos entendamos, os signos do zodíaco son como porcións, como parcelas do ceo. A astroloxía é xeocéntrica, o sea, non ten nada que ver ca astronomía, isto é o que se ve desde a Terra, non en relación ao Sol, senón desde a Terra. O sea, aquí, bueno, nós sabemos que a Terra xira alrededor do Sol e que a Lúa xira alrededor da Terra, pero na astroloxía todo se vai ver como se todo xirara alrededor da Terra, non? Porque o que ve e o que estuda é precisamente o que se ve desde a Terra, non? E o movimento aparente desde a Terra, non? Que non sempre coincide co movimento real alrededor do Sol, senón todo sempre desde a Terra, non? Entonces, a persoa nace a esta hora concreta, aquí
Eh, nesta carta, pois, bueno, en concreto, o ascendente está no signo de Capricornio, nun grau determinado, porque dependendo da hora e do minuto, pois vai estar nun grado. Cada signo do zodíaco divídese en 30 graus. O, bueno, o Sol está pois bueno, o tempo que sabemos dos horóscopos, non? Un mes, máis ou menos, en cada signo do zodíaco e cada grau pois, é un momento diferente dese mes, non? E, E entonces o ascendente, que nos conta? e o ascendente é moi importante, polo menos, bueno, non sei se todo o mundo considera importante, non? Unha carta natal, os elementos máis importantes son o Sol, a Lúa e máis o ascendente. Porque o ascendente, o sea, o momento en que ti encarnas, igual non é moi exacto, ¿no? Pero que ti realmente Habitas na- o teu corpo, non? naces e apareces na Terra porque antes estabas no ventre da tua nai, non? Como individuo, apareces neste momento na superficie, na face da Terra, non? Digamos. Entonces, ese momento de teu nacemento, digamos que te impregnas da enerxía que hai nese momento, non? Unha maneira de explicalo é que os signos do zodíaco e os planetas son enerxía psíquica, pero a enerxía do ascendente é a enerxía pura, é o que ti es a túa sustancia, non? Ti en sustancia é o teu ascendente. E o traballo é, bueno, pois esta sustancia enerxética que te constitúe, pois chegar a facelo unha enerxía psíquica, digamos, porque en principio a xente normalmente non se recoñece moito co ascendente, e sempre se di que é unha aprendizaxe, non? De vida, chegar a expresar o teu ascendente, non? E un Ujú. pouco por eso, porque facer esta transmutación, esta apropiación da enerxía pura e dura cósmica en enerxía psíquica, non? E Vale. unha preguntiña, Berta, que nos conta sobre nós, entón, o ascendente? Porque supoño que cada un, tanto o solar como o lunar como o ascendente, nos contarán algo sobre nós, non? Vamos a facer un resumen sobre eso, a ver. Sí, o ascendente, pois é esta enerxía que te constitúe, que ás veces ti non recoñeces, pero que está aí. E ás veces os demais vena máis que a ti non te recoñeces, pero os demais sí que xa ven, non sempre tampouco, non? Pero o que ten importancia fundamental de que organiza toda a tua carta natal. Quero dicir, o feito de que esta persoa teña ascendente en Capricornio implica que ten o descendente en Cáncer, que ten o medio ceo en Libra, que a casa 2 está aquí, entendes? É como o que organiza, sería totalmente diferente, bueno, totalmente no, pero sería moi diferente se estivera aquí o ascendente, ¿no? E esta fora a casa 1, se Vale. organizaríase diferente, digamos que toda a información dos planetas e dos signos nos que están reorganizaríase de forma diferente. Outro xeito. Ujú. E despois o ascendente, igual que outros elementos da carta, non? Todo é constitutivo, non? O ascendente tamén nos fala moito de capacidades, dones, talentos, igual que moitos outros elementos da carta, non? Pero en realidade, en xeral, hai persoas como que xa o transmiten moito desde o primeiro momento, pero en xeral é un aprendizaxe, non? Facerte cargo de que ti tes esta enerxía, non? Entonces, eh, bueno, pois é unha das tarefas desta vida, digamos, non? E tiñe un pouco toda a carta desta enerxía, non? Porque, si, esta persoa ten Tauro na casa 5, pero é unha persoa con Tauro na casa 5, pero con ascendente Capricornio. O sea, que decir, esa enerxía sempre está aí dando como un matiz de fondo, unha enerxía de fondo, non? Ujú. Vale. O sea, que todo non é só decir, pois eu son Piscis, senón que temos que ter en conta cal é o noso ascendente
E tamén cal é o noso, a nosa luna, non? Según teño entendido, o noso signo lunar tamén é importante, certo, Berta? É moi importante o signo solar, é moi importante o signo solar, é moi importante o ascendente. É importante todo, pero digamos que eses son os elementos máis importantes, non? Porque o Sol representa a nosa identidade, non? O que nos identificamos, como nos vemos, nos recoñecemos, e o centro tamén da nosa conciencia, non? E de alguna maneira hai unha metáfora que se utiliza ás veces que a mí me parece moi gráfica e que explica moi ben que é que o Sol é o director da orquestra, o director de Mm, escena, non? Todos eses mm, personaxes que andan por aquí, pois o Sol é o que regula, modula, o que lle dá paso a este agora, o que di, bueno, que non te pagas este e tal, non sei que, agora vou vale. botar man desta enerxía. Claro, e todo isto, obviamente, é unha aprendizaxe, é a aprendizaxe da vida, non? Quero dicir, porque hai moitas cousas, moitos aspectos de nós que cando somos novos non sabemos, non somos nin conscientes de que os temos, non? E, bueno, pues desto vai a, bueno, por lo menos para min, desto vai a vida, non? De coñecernos, saber cales son estas enerxías que nos habitan, estas partes de nós, bueno, en astroloxía con esta linguaxe, con esta simboloxía, pero con calquera outra ferramenta que utilicemos, non? Coñecernos a fondo, saber cales son as nosas os nosos dones, os nosos talentos, os nosos puntos fracos, a nosa sombra, e poder, bueno, pois reorganizar isto, reordenalo da mellor maneira posible, non? Recoñecer a nosa sombra, pero non deixar que nos domine, utilizar os nosos recursos e os nosos talentos, sacarles o mellor proveito, etcétera, etcétera, non? E o Sol é o que se encarga disto, non? De facer esta regulación. Ujú, moi ben. Entonces, para que nos quede claro, o Sol sería como o Sol é ese signo co que sempre nos identificamos, que nos din, ai, pois o teu signo é, pois no meu caso, non? Piscis. Pero tamén é importante ter en conta os restos dos elementos, porque nos dan máis información sobre nós mesmas. E Sí, entón, e entón sí, eu sí, penso que ao final a información é ferramentas para aprender ou para axudarnos a entender e xestionarnos mellor. efectivamente. Podemos enlazar esto, se che parece, Berta, con como pode axudar a astroloxía, en particular, ás persoas altamente sensibles, non? Que é un poquinho como o tema que nos une aquí a todas. De que forma nos pode Pois beneficiar ou axudar? bueno, eu creo fundamentalmente porque as persoas altamente sensibles, bueno, digamos que temos certas dificultades de entrada normalmente no mundo para manejarnos no mundo, porque é un mundo que non está concebido para persoas altamente sensibles, non? Entonces, polo de pronto, hai elementos na carta natal que poden levarnos a pensar que se trata dunha persoa altamente sensible, non? Hai Mm, signos solares que teñen máis tendencia, pero non son únicamente os signos solares, non? Fundamentalmente, por exemplo, Neptuno indícanos moito, dependendo da posición que teña na carta, da forza que teña, é un indicador bastante fiable da alta sensibilidade, senón do que dunha persoa que se considera altamente sensible, si de ter moita sensibilidade, non todo é cuestión de graus, non? Isto para empezar. E despois, que en todas estas raias que vemos aquí, que dixemos que son os aspectos, que en realidade, como vedes que onde están estas liñas, sempre é nos dous cabos hai planetas, non? Hai ujú, planetas aquí, por iso hai unha raya que os une, non? Eh, estes son os aspectos que poden ser aspectos difíciles, non? Que crean un pouco de dificultade, de tensión, de conflito, aspectos máis fluidos, máis fáciles, harmónicos, que son os de color azul, e hai outros que, bueno, que cada programa informático de cada programa, bueno, representa unha color diferente, non?
desde amarelo a gris, negro, bueno, que son aspectos que menores que non teñen tanto peso, pero que están aí. As persoas altamente sensibles tendemos a sentilos máis, non? Mm. E para que se recoñeza que aquí hai un aspecto, estos son ángulos e distancias que hai entre planetas, non? Por exemplo, aquí hai unha liña vermella que quere dicir que hai unha cuadratura, non? Porque hai 90 grados entre estes planetas e estes outros que están marcados pola liña, non? Pero eses 90 graus teñen o que se chama un orbe, non? Que é un ámbito no cal actúan, non? Por exemplo, o Sol normalmente recoñecese que 10 graus arriba, 10 graus abaixo, segue dando aspecto, os transpersoais menos, pero isto tamén depende moito da sensibilidade da persoa. As persoas altamente sensibles non necesitan que o orbe sexa tan exacto para sentilo, para que se lle faga presente nela, non? De feito, hai aspectos que por orbe en condicións estándares non se recoñecerían como aspecto, mm, pero nas persoas altamente sensibles sí que o sinten así, non? Vale. Entonces tamén está a cuestión despois de que esta fotografía de cando nacemos, pero os planetas seguen virando e andando e rodando toda a vida, non paran nunca, non? Entonces, vale, sí, o Sol estaba aquí cando nací, pero mañá que pasaron 33 anos desde que nací, pois está aquí, non? O sea, ai, vai, van sucedendo, os planetas van espera que non sei onde está esta barra. Bueno, pois non, agora non vou ser capaz de movelo. Bueno, Dalle non, a control Z ou a flecha que está arriba á esquerda para desfacer o movimento ese. sí, tes razón. Aí, aí o temos. Pois, perdido. Ah, vale. Pois, Decías que o sí, Sol se vai movendo e que pasan os anos e que ao principio estaba nun signo, o sea, o día que nacemos, pero logo pois se vai sí, posicionando a outros o, signos. o Sol é o máis evidente, ¿no? Pero quero dicir todos, ¿no? Entonces, cando determinados planetas máis complicados, ¿no? Por exemplo, os transpersoais, e que estou falando mellor moitos antes da base, pero vai como vai. Eh, Tranquila, tranquila, ben, vai ben. eh, Pois suceden o que se chaman os tránsitos, non? Por exemplo, este planeta está nesta casa, pero agora mesmo igual está transitando por aquí, non? Ou está transitando por onde ten o Sol. Sí. Entonces, isto vai exercer unha influencia nesa casa, nos planetas que toquen moito máis. Nas persoas altamente sensibles, imos notar moito máis. O sea, quer dizer, hai cousas, elementos e aspectos non no sentido astrolóxico, senón aspectos no sentido común da palabra que van determinar que para unha persoa un tránsito sexa máis forte ou menos forte. Pero Vale. dentro deso, eh, as persoas altamente sensibles van a percibir máis. Obviamente, non, estou sentindo como Plutón está pasando pola miña casa dúas onde teño o sol, ai, que tormento. Obviamente non vai ser así, pero vais a sentir revolta, vai sentir cousas bueno, como nos pasa tantas veces, ¿no? Que nos pasan moitas cousas ao longo do día e ao longo das semanas e dos meses que non sabemos por que nos pasan, ¿no? Claro, e moitas Eh, veces é polos movementos astrolóxicos, non? sí, sí. Bueno, e por moitas outras cousas, ¿no? E Que decir, obviamente, pero bueno, ten influencia como o que está pasando alá arriba. efectivamente, quero decir, como persoas altamente sensibles, pois influenos moitas cousas, non? Non só os Claro. astros, pero é que como os astros influen en todo, o, a mí non me gusta dicir que os astros influen, non? Bueno, é unha maneira de dicilo para que nos entendamos, non? A min gustame dicir que o universo é sincrónico. Entón, o que pasa arriba pasa abaixo. Quer dicir, é que se produza ese tránsito ou esa eclipse ou que ou determinada cousa mentres estea, pois, que se empezando unha guerra ou que eu teña un accidente, pois non se debe a que teña Urano en cuadratura, falando
calquera cousa. Eh, nin que o meu accidente sexa a causa de que Urano estea Claro, sí, facendo entendemos. iso, senón que son cousas que suceden ao mesmo tempo porque a causa non o sabemos, pero o que causa ese tránsito dese planeta é o mesmo que causa que te estea pasando iso. Non é causal, senón sincrónico, sucede á vez. E non sabemos cal é a causa, porque descoñecemos tanto do universo, non? Pero, bueno, esta é toda unha concepción e unha filosofía que obviamente non todo o mundo eh, comparte, non? Pero, Iso bueno, é. De esta é a feito, visión da astroloxía. moi ben. De feito, eu creo que podemos deixar a parte técnica, porque sí que creo que podemos profundizar moito máis na parte técnica, non? De explicar que significado ten cada casa, por que un planeta nesta casa, bueno, pois ten esta enerxía ou este movimento. E podemos irnos un poquinho máis, Berta, pois, a que nos expliques, pois, hai moita xente que é moi escéptica, non? E que non cree na astroloxía. Pois din porque din que é unha pseudociencia. Entonces, cal é pois, a explicación que xa nos contaste un pouco ao principio, pero cal sería como o fundamento da astroloxía? Bueno, o fundamento non é un fundamento científico, obviamente. A astroloxía non é unha ciencia, nin tampouco é unha pseudociencia. Eu particularmente con este concepto da pseudociencia pelexome un pouco porque é unha cuestión de paradigma, non? É como a pseudociencia é algo que un pouco desde a visión de que o que non se pode explicar científicamente non existe, non? Entonces é como é unha pseudociencia, pero non, é que hai coñecemento e sabiduría que non é científico nin vai ser nunca, como é pois a filosofía, as mesmas, non? E incluso en moitos aspectos a psicoloxía, non? Hoxe en día a psicoloxía é considerada unha ciencia porque hai moitas partes da psicoloxía que se estudan con método científico e que están aí contrastadas e que isto é moi rico, é moi fértil, pero hai outros aspectos nos que non, nos que é coñecemento, pero non se lle pode aplicar o método científico. Entonces, isto o fundamento para as persoas escépticas, eu non pretendo convencer a ninguén, por suposto. Bueno, pois é un pouco fenomenolóxico. Hai moita eh, moito estudo estatístico, non? De feito, hai como se chamaba este señor? Non sei se era un francés, era do século pasado, non hai que ser moi longe, un científico, un astrónomo, creo que era, precisamente, do século pasado, que pretendendo desmontar a astroloxía, porque parecía unha chorrada, basicamente, ou non sei o que, pero non quería nela, pois empezou a facer un estudo para demostrar que era todo pois, falso, non? Entón empezou a estudiar cartas natais de persoas, pero fixo un estudio super completo así como de 30 anos, desde os anos 50 e pico hasta os anos 90 e pico do século pasado, estudando cartas natais de persoas eh, correlacionando coa profesión que chegaron a desenvolver en función dos talentos o sea, vendo os talentos que habían, que se mostraban na carta natal e as posibilidades de máis de traballo, de vocación que tiñan esas persoas e o que chegou a suceder na realidade, non? Un estudio a moi longo prazo. E era asombrosa, pois, o nivel de acerto, non? Desde logo pasaba a lei de Pareto do 80-20, non? Entonces, este señor tan escéptico que quería demostrar que non, pois acabou convencido de que non sabía explicar por qué, pero que a astroloxía tiña o fundamento, non? Porque hai esta correlación entre o que sucede arriba e o que sucede abaixo, por decirlo así, de maneira rápida. E, bueno, e pola mesma, quer dizer, hai moitos científicos que intentan botar, o sea, que intentan botar abaixo, que desde o seu punto de vista non ten Ujú. ningún sentido, non sei entonces por qué tomaron tanta molestia en intentar demostrar que non, e finalmente pois acabaron dicindo, bueno,
Pois, a ver, que, pois non sei, pero aquí eu non podo dicir que non, básicamente, non? Que é o que pasa ca astroloxía, non podemos dicir por que sucede, pero sí podemos dicir que sucede, porque hai, eh, bueno, Diana, velas ailas. decir Bueno, evidencia que é unha palabra científica, non? Pero que temos testemunhas moita recompilación de casos nas que é así e acumula saber desde o principio dos tempos, non? eso é o que quería ir eu, non? Que eu creo que non é algo, pois, que se pode poñer en duda como absolutamente todo, pero cando civilizacións tan antigas da nosa existencia usaban a astroloxía, bueno, a astronomía, non? Pero tiñan en conta tanto a astroloxía, pois, por algo, eu penso. Así como Sí, outras artes ou ciencias milenarias que se levan usando tantísimo tempo. Entonces, quizá, pois, se nos escapa un pouco das mans poder explicalo, pero se leva tanto tempo é por algo. sí, é como dicir, a ver, como dicir, eu non creo no yoga. Vale, pero ponte a practicar yoga, experimentarás o yoga e dirás, non é cuestión de creer ou non creer, a min isto funciona, outro dirá, pois a min non me vai ben, pero aí está, non? Claro. O que é interesante é que desde hai tantos miles de anos que se utilizara e que se siga utilizando. Aí é o que digo, por algo será, non? Porque se a ciencia con tantos avances non foi capaz de De botala desmontar. por terra, non? Porque, como te dicía, se os astrónomos desde hai miles de anos, pero na realidade é que hai miles de anos eran astrólogos, non eran astrónomos, eran Ujú. astrólogos, non? Porque Porque a saberían astronomía. explicar cal é a diferencia entre a astronomía e a astroloxía. Bueno, Eu, a astronomía é unha ciencia, sí que é unha ciencia que estudia o movimento dos planetas, como están formados, o tamaño, o movimento que fan, a súa traslación, as súas órbitas e todo isto, non? É dicir, iso é un coñecemento científico. A astroloxía é o que se ve, o sea, e estudia o movimento dos astros en relación ao Sol, porque os planetas da nosa galaxia orbitan alrededor do Sol, non alrededor da Terra. Pero a astroloxía é unha ciencia, o sea, non é unha ciencia, é un saber humanista que pon en relación a experiencia humana co movimento dos astros e está, é xeocéntrica, está feito desde a Terra, desde que o home pode ver, digamos, como unha astronomía a nivel humano, non a nivel do universo e da ciencia, non? Desde aquí, desde a Terra, que é o que está sucedendo no ceo, tal como o vexo eu aquí desde a Terra, non tal como é obxectivamente, senón tal, o sea, é algo eh, máis que subxetivo, é algo humano, non? Porque non é como vexo eu, Berta, porque, bueno, eu non vexo porque non teño un telescopio, pero quere dicir que é como afecta a humanidade, non? O moi ben. planeta Terra. Ujú, moi ben. Bueno, pois se fixemos unha introducción bastante interesante, penso eu, entonces como nos quedan 10 minutiños, un poquinho menos, para completar a hora, entonces vamos a intentar ser un poquinho pois, puntuales, non? Pero bueno, quen queira facer algunha pregunta, bueno, se hai algunha pregunta, quen queira facer algunha pregunta pode levantar a man ou escribir no chat, pero nos preguntaba ao principio de todo Marta, se poderías darnos, Berta, algún título de libros, pois para entender un poquinho máis a astroloxía, para poder interpretar as cartas astrais, eh, e que sexan completas, por fin. Nos di Marta, É moito pedir, te voy a decir. A ver, Bueno, pois o mellor un libro que nos introduzca un poquinho máis á astroloxía. sí, sí, porque, a ver, un libro que che explique como facer unha carta astral que eu saiba, non hai. Porque aí terías que ter moitos libros. E eu, se alguén quere aprender a ler unha carta astral, o que lle recomendo é que se forme. Bueno, igual hai xente autodidacta que sí que ten a capacidade para facelo, pois fenomenal. A mí pareceme moi complicado. Pero bueno,
Aí, por exemplo, hai unha autora que se chama Liz Green, que, que ten libros moi interesantes e bastante asequibles. Hogwarts as portas, vou escribir así aquí, Sí, quizás medio, mellor se escriben un escribo pouco. no chat, verdad? Aí nos decía Marta que Michael Gauquelin era o señor ese escéptico, non? Que estivo estudiando Ah, do tempo. sí, Gauquelin ou algo Bueno, así, escrito sí, como non sei leín como se... literal, pero Sí, non me acordo como é. bueno, Vale, pois eu pues, poño vos aquí un par de... eh, porque os libros son coñecemento moi teórico e a psicoloxía é algo bastante abstracto. Se non... Eh, para o meu ver, a mí pareceme difícil estudiar simplemente desde os libros. Unha vez que sabes un pouco, si ler moito da astroloxía bueno, interesante, enriquecedor. Tamén, o que pasa é que o libro de Sue Thompson está, creo que, descatalogado desde hai moito, así os que se me ocorren agora, estes son autores eh, como se chama? Dane, vale, non sei se escribiches xa, ah, porque non... espera que non lo mandei. Ah, vale. Estaba intentando recordar máis Vale, para vale, vale. Bueno, pois poñemos esos nomes para que a xente vaya bicheando un pouquiño. E Mira, despois algúns máis simples de planetas, por exemplo, non? Así que hai libros que falan de planetas, libros que falan de... bueno, o de Sutton son, por exemplo, o que o único que lle coñezo eu é un libro sobre os aspectos que é un tocho impresionante, pero está descatalogado. Se queres comprar en internet, creo que hai un que vale varios miles de euros. O wow, sea que é complicado. Pero, wow. pero sí, hai sobre signos astrolóxicos, hai sobre planetas, hai como algúns libros de aspectos concretos bueno, que igual pois é máis. Agora utilizo aspectos en no sentido convencional da palabra. Vale. Eh, Nos, eh, nos dixo, Berta, que, bueno, eu pediría algo moi básico porque non me entero moito. Mira, sí, sí, Susi, xa eu estou vendo. a miña experiencia personal é que te fagas a carta. Aí Sí, vas a entender todo super ben. Eu, por exemplo, eu a fixen o ano pasado e logo me fago todos os anos a Revolución Solar, que, bueno, todos os anos, este sería o primeiro, en realidade. O sea, o primeiro que me fago. A Revolución Solar, corríxeme, Berta, é facer como unha revisión de como están os planetas, os astros, o día que cumples anos, non? Entón, pues, te dá efectivamente. información sobre o ano. Pero eu penso que o mellor para entender sobre a astroloxía e sobre a carta astral ou natal, que eso tamén o podemos aclarar agora, Berta, é pues, que nos fagamos un e así vamos a entender super ben que implica o noso ascendente, que implica o noso lunar e o noso signo solar, non? E aí vas a ver pues, de que fala cada unha dos aspectos, porque ao final eu creo que para alguén que non ten nin idea, pois que nos fale dos grados e así, pois non ten tanto fundamento como que nos expliquen a nosa carta e aí vas a ver moi clara a información. Efectivamente, vendo unha carta natal que te van explicando, podes velo en ti, podes entendelo porque está falando de ti ao final, ¿no? Entonces é moito máis fácil de comprender e a partir de aí, pois, bueno, pois ir estudando, pero sí, eu considero que sí que é fundamental, tes razón, Laura, non estaba eh, aportando eso e eu creo que, bueno, eu, por exemplo, a primeira lectura da carta natal fixemos no ano 2006 e non empecé a estudar astroloxía hasta o ano 2020 ou 2021. Así que, pero en todos eses anos fun facendo a revolución solar. Había algo aí que a min Se me chamaba, convocaba non? moito, sí, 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 non? Bueno, eso, é unha linguaxe que nos dá moitas ferramentas para coñecernos e para integrar as partes, distintas partes de nós e para operar de maneira máis funcional no mundo. Bueno, Genial. vexo mans levantadas, non? Eu Sí, creo antes, que eu creo é que antes de momento... darlles paso, perdón, Berta, vamos a explicar rapidísimo porque eu creo que é moi importante aclarar. Cal é a diferencia entre esa pregunta que fai Susi, que tamén o temos no, pois, dende o principio, cal é a diferencia entre unha carta astral e unha carta natal? O sea, cal é a diferencia? O mesmo? Cambia? Contanos.
así un poquinho... En principio é o mesmo. Ás veces úsase indistintamente, pero bueno, unha carta astral é unha carta, por exemplo, a que puxen ao principio, a carta astral do momento en que empezou esta charla, non? E unha carta natal é a carta astral do momento en que nace unha persoa. Vale, Entonces, esa é a a diferencia. diferencia, non? Ok, Non ten moita, vale. non é algo moi Vale, o sea que a diferente. carta astral sería como o mapa un poquinho máis, a palabra non é xenérico, pero de calquer momento e a carta natal é do momento no que Sí, nacemos. en realidade é o mesmo, pero aplícase de forma diferente. Diferentes Aplícase termos. astral, astral pode aplicarse para todo. A natal non, quer decir, non pode decir que está a carta natal no momento da charla porque non ten sentido, non é, Sentido. aquí non é a carta natal de ninguén, polo menos de ninguén das que estemos aquí presentes, non? É a carta astral deste momento, non? Vale, E agora xa variaría un pouco, porque a lúa xa se movería un pouco porque xa pasou unha hora. vale. Nos queda unha pregunta aí no aire que a vamos a deixar para o final, creo. E así quen queira irse se vai e quen queira quedarse se queda. Pero vamos, eu por min se queres lle damos paso a Marta e a Ana, que son as que teñen a mão levantada para que fan as súas aportacións. E logo, pois, deixamos esa preguntiña de saber sobre o eclipse este que tivemos esta semana para que nos fagas aí un broche de cierres con esta información, Berta. Vale. Entonces, Marta, vamos a liberar o micro. Ai, xa podes liberar ti, non, Marta? Ahora Liberamos sí, Ah, vale. sí. Contanos, Marta. Oli, o sea, mi pregunta de los libros era más enfocada a... O sea, yo tengo un libro que sí que como que te enseña a hacer la carta astral, pero no te habla ni te enseña sobre los grados de los planetas, de cómo calcularlo. Y busco libros y no encuentro ningún libro. Y claro, yo necesito saber lo de los grados para hacer una carta astral. O sea, las hago, pero por internet, pero yo quiero hacerlas yo. Ah, vale, ti queres un libro para facer a ti manualmente a carta astral. Aí sí que non podo axudarte. Eu non teño nin idea, non o sei facer, pareceme súper No, complexo. o sea, tengo un libro que me ayuda ya a hacerla. Lo que no tengo es un libro que me hable de cómo se calculan los grados o que hable de los grados de cómo saber en qué grado están los planetas para hacer la carta. Bueno, eso depende, claro, é que eu, francamente, eso é moi complicado. Eso é un programa informático que podes utilizar. Hai sitios onde podes facer gratuitamente, incluso Ujú. hai outros que son de pago. E claro, pois cando ti das os datos da hora, do día e do lugar, xa che dá o grau exacto en que está Sí. cada planeta, non? Deixaré ver, a ver se vos teño por aquí, vou vos ensinar algo Eu creo que sobre Marta, isto. como boa paz, quere saber cada detalliño e como analizar cada Claro, porque yo detalliño. sé hacerla por internet, pero yo quiero Ven hacerla por yo. Marta, e ven por Marta, Maravilla, maravilla, é eu precioso eso. sei. Como meterse Sí. na astroloxía Claro, hasta si voy, voy con todo, jolín. primeras tripas. Qué bonito. A ver, que quería ensinarche, bueno, ensinarvos a todas, pero principalmente a Marta, que é a que está facendo a pregunta, no mogollón de papéis que teño aquí, a ver, bueno, supoño que isto ti xa o farías, quero dicir, cando, Ah, sí. claro, ti fas Marchar. unha, espera que Ana, tens que marchar. Ah. basta, Ah, que quere. Dalle, abre o micrófono a Ana, por favor, Berta. sí, claro, tan, bueno, Me lo abrí yo, me lo abrí yo. ah, vale, No, é que se, era Susana la que decía que se tenía que ir, me parece, que se estaba vale, despidiendo. Pero aprovechando que me dais, vale. me abrís micrófono, bueno, pues he tirado de ChatGPT y le he preguntado, pues, qué libros hay que te enseñen a calcular los grados de la carta natal y me suelta una parrafada tremenda con un montón de libros. Oh, pues Así xa que ves, Marta, xa, claro, a veces... Anoto chat GPT. ante a Buenísimo. dúbida sempre chat GPT, non? Bueno, hombre, pues hay que No, aprovechar sí, las yo no había herramientas. pensado en ello, la verdad, así que Ya Se chapo. ves. consta que eu teño feito algunhas preguntas a chat GPT e ás veces digo, wow, e outras veces digo, ostras, que cagada.
con perdón, non? O sea, Pero bueno, xa sabemos que é unha ferramenta maravillosa, pero bueno, que en algúns ámbitos aínda non é de todo fiable, pero para que dea, bueno, bibliografía, pois xa ves, esta é unha charla interactiva con chat GPT, con Ana aí indagando no backstage que se bueno, di, o sea, todas sumamos, porque se non estivéramos aquí todas non tiña sentido isto. exactamente. Aproveito para agradecer a todas a vosa presencia e bueno, gracias a... Vale. Quería comentar, vale, que estamos aquí coméndonos as uñas un montón de nós, que pasa co eclipse? Eso. Bueno, o famoso eclipse. Os eclipses son momentos moi, bueno, supoño que sabedes o que é un eclipse, non? Este é un eclipse No, dica o mellor. Vale, entran en relación varios elementos, o sea, o Sol, a Lúa e a Terra, ¿no? E tamén o eixe nodal. Dices, iso que é? Vale. Hai un eclipse de Lúa, como é este caso, cando a Terra se interpón entre o Sol e a Lúa. E un eclipse de Sol, cando a Lúa se interpón entre o Sol e a Terra. Digamos, a Lúa tapa o Sol ou a Terra tapa a Lúa. Vale. Entonces, cando se produce un eclipse de Sol, 6 meses despois, producese un eclipse de Lúa no signo oposto. ¿No? Quer dicir, os signos do zodíaco son 12, pero organízase, falase moito deles por eixes, non? É dicir, o eixe o signo, 6 signos máis adiante e a outra signo oposto, non? Aries, Libra, Capricornio, Cáncer, etcétera, etcétera. Entonces agora está sendo o eclipse no eixe Piscis Virgo. Entonces, que é o que pasa? Se cando se interpón o Sol, digo, a Lúa entre a Terra e o Sol, interponse a Lúa, un eclipse de Sol, pero bueno, isto pasa todos os meses cando hai Lúa nova, non? Pero que para que haxa un eclipse, aparte de darse esta circunstancia dunha Lúa nova, un eclipse de Sol e nunha Lúa chea, nun eclipse de Lúa, como é o que acabamos de pasar, o que estamos pasando aínda enerxéticamente, aínda está aí, pois ten que, esa lúa nova ten que estar no eixe nodal. A unha distancia, antes falaba dos orbes desa distancia que admiten os aspectos para consideralos como tales, non? Que operan, pois o eixe nodal tamén ten pois, 15 graus, non lembro mal, eu non son experta tampouco en eclipse, eu fago lecturas de cartas natais, pero hai que son estes nodos? A ver, a órbita que fai a Terra, que así elíptica, non? Non é exactamente igual a que fai a Lúa, por moito que a Lúa nos rodee, non? Entonces, hai unha lixeira desviación, non? Na órbita da Lúa. Entonces, hai dous momentos nos que ou dous puntos máis ben, nos que se cruzan a traxectoria da Lúa ca trayectoria da Terra. ¿No? Entonces, ese marca o eixe nodal aí, un que está no norte e outro que está no sur, o nodo norte e o nodo sur. Entonces, cando se produce Lúa Lúa chea dentro desa marxe, hai eclipse de Sol. Cando se produce unha Lúa perdón, ao revés, cando se produce unha lúa nova cerca do eixe nodal, eclipse de Sol. Cando se produce lúa chea cerca dese eclipse de lúa. Entonces, o que interesa, porque xa sei que a vos isto igual non nos interesa tanto. Igual a Marta máis sí que xa o saberá, pero a cuestión é un eclipse de lúa é un momento de cerrar ciclos, ¿no? Quer dizer, é un momento como se o eclipse de Sol é un momento como de plantar, de sementes novas, hai como moita creatividade,
como que se abre como que se abren posibilidades de creatividade, de facer cousas, de proxectos, de iniciar, tal. Hai unha perda de luz, ¿no? Porque se escurece o sol, pero a vez trae esta posibilidade. E o eclipse de lúa, como que estamos tendo agora, o que trae é como un cerre de determinados ciclos, ¿no? Entonces, neste eclipse que se produce no signo de Virgo, que é o que é Virgo? Bueno, pois Virgo está relacionado co corpo, ca saúde, cas rutinas, ca orde, ca perfeccionamento, con facer as cousas ben, medidas, que funcionen, ¿no? Isto é o que nos di Virgo. Entonces, que é o que pasa? Que isto, nun eclipse de lúa, en un eclipse de lúa total como este, pois esa enerxía escurécese. Entonces, que é o que trae? Caos. Porque todo o que é a enerxía de Virgo, que todos sexamos Virgo ou non sexamos Virgo, teñamos a lúa en Virgo ou non teñamos ningún planeta, nin este nunha casa relativamente significativa, pois todos temos na nosa carta natal, todos temos todos os signos, e todos temos esa parte, somos máis exixentes e perfeccionistas. Non vou dicir nada, porque aquí xa nos coñecemos todas, non? Non nos coñecemos, non nos coñezo a todas, pero quero dicir que se sodes paz, pois seguramente pecades moito desta parte, non? Polo menos moito demasiado. Entonces esta parte se trae caos, ¿no? Trae caos a nivel emocional, pero non só a nivel emocional. Poden aparecer síntomas físicos. Por exemplo, eu levo uns días con unha dor de cabeza que non sei a quanto de que ven, ¿no? E, bueno, pues isto é algo que aí está eclipse facéndome somatizar, ¿no? Caos no mundo, caos nas túas emocións, pero tamén Virgo é o signo de alguma maneira da purificación, non? Porque é de facer as cousas ben, con orden, de poñerlles atención, de facelo de maneira ordenada, en rutina, todo isto. Entonces, isto crea un perfeccionamento desa enerxía, non? O sea, hai caos nas emocións, pero trae limpeza nelas e seguramente vai traer un reordenamento aí, van. Bueno, hai cousas novas seguramente que van pasar, que vas notar cousas que tes que soltar, ¿no? Que xa cumpliron, que xa se acabaron, ¿no? Entonces, sin que ti te propoñas, bueno, vou soltar isto porque hai eclipse de lúa. Bueno, ben sabes que hai eclipse de lúa, ou si o sabes, pero Pasa automáticamente. pasa automáticamente. Non é que pasa automáticamente a todo o mundo porque moita xente non o vai percibir. Pero Bueno, nalgúna medida vai suceder, non? Eu xa flipei co que me pasou a mí. Todo vai depender tamén este cambio que vai traer esta nova perspectiva na que te vas poñer é personalizada, como a todo na astroloxía. Vai depender de onde teñas ti, en que casa teñas o signo de Virgo, que planetas teñas, porque se ti tes o Sol en Virgo, pois vai xa afectar moito máis, se tes a Lúa tamén, se tes o ascendente tamén, e se tes outros planetas que non son ese, pero tes planetas, pois tamén vai afectar máis. Se tes planetas non en Virgo, pero sí nos signos mutables, que son, bueno, pois o signo de enfrente, no ese contrario, que é Piscis, ou en Sagitario ou en Xéminis, se ti tes ángulos, bueno, esquecer o que dixen porque disto non falei. Planetas nos mesmos graos en que está producíndose eclipse ou en graos cunha marxe, non? Sempre se xoga cunha marxe que, unha vez máis, as persoas altamente sensibles van necesitar unha marxe, o sea, cunha marxe máis ampla van sentir igual, non? Pois van sentir máis que as persoas que non teñen absolutamente nada en Virgo, pero tamén o van sentir, non?
ou polo menos está a posibilidade de que sintan. Trae, digamos que a enerxía que está no cosmos, no universo, neste momento, esta enerxía de limpeza emocional e de soltar cosas que xa non nos representan, non? As que xa etapas que, bueno, ciclos que vamos deixando atrás, non? En resumen, que si esta semana foi caótica para algunha de vós, é culpa do eclipse. Bueno, Sempre presta botarlle a culpa fora de, bueno, estou así, culpa non foi sei, tal, pero é culpa do sincrónico, eclipse. como decíamos antes, non? Sincrónico. Exacto, bueno. Pois, jo, que interesante todo o que nos contas, Berta. Non sei se alguén quere preguntar algo máis. Donde nos recomendas facer a carta natal? Pregunta a Patricia. Eh, Pois con Berta. bueno, eu diría che faina comigo, pero quer decir, hai moitos astrólogos, non? Que podes buscar por internet e seguro que che saen a patadas. Hai xente que vai ser moito mellor que a min porque ten moita máis experiencia e eu o que teño, pois bueno, que podo facela presencial, que para min sempre é un plus que Ujú. facela por internet. Bueno, eu polo menos sempre son partidaria das Tens consultas do de cara todo a cara, tipo do cara a presencial. cara. Sí, sí, porque se move outra enerxía tamén, non? Ujú. Bueno, Eh, pero bueno, aí está, quero dicir, eu hai astrólogos que seguro que coñecedes, as que estades aquí interesadas na astroloxía porque son moi populares en internet, pero que ou xa non len cartas astrais ou teñen bueno, pois espera de anos, claro. lista de espera de anos. Entonces, hai xente moi competente, bueno, non me atrevo a recomendar a ninguén en especial porque despois outro, bueno, e atrás recomendei a unha amiga para unha revolución solar e ela xa fixo moitas veces bueno, moitas veces tamén, porque cuidado que ás veces é un pouco adictivo, porque cada persoa aporta información diferente, veo desde outro Totalmente. ángulo, é unha interacción tamén ca enerxía do propio astrólogo. Non é raro que as persoas que están interesadas no autocoñecemento e na psicoloxía, pois que fagan varias cartas, xa non revolucións solares todos os anos, senón pois varias cartas natais con diferentes astrólogos, non? Neso sí que Bueno, podo. recomendeille para unha revolución solar e non quedou nada contenta. Entonces, a mí non me gusta recomendar. Moi ben. Simplemente pedidelle aos astros que vos manden o vosso astrólogo ou astróloga perfecta. Exactamente, Perfecta para exactamente. o momento no que estades, porque eu estou de acordo con Berta e eu teño unha amiga a que lle regalei 2 veces a carta. A primeira, pois non lle gustou moito o que lle dixo, porque, bueno, pois, polo que sexa. Ou non lle gustou moito a forma en que enfocou a lectura, máis ben. E a segunda lle encantou. E ao final as dúas lle dixeron cousas moi diferentes, pero non moi diferentes do que é o seu ascendente, o seu Sí. solar e o seu lunar, A senón lectura a que foi lectura foi iso. moi exacto, moi diferente. Entonces eu tamén recomendo que cada unha busque e sinta pois con cal pode encaixar máis ou simplemente aventurarse a probar e pois o ano seguinte, se non che convenceu, fala con outra. Sí, porque ao final o sea, que decir, é algo entre dúas persoas, é algo relacional, como tal Exacto. subxetivo, non? E non che digo que sexa como un test de, como se chamaban Ana Rosas, non? Chamábanse test de roxas, estes das manchas de tinta, vale, pois que a interpretación sexa libre, non? Quero dicir, os planetas son os que son, están onde están, etcétera, etcétera, Claro. pero o que cada persoa como interpreta ten unha, bueno, pois ten unha certa dose de variabilidade de, bueno, e a persoa, bueno, pois dependendo da persoa e de como sintonice tamén, porque ás veces danche a mesma información, pero tamén de forma moi diferente. Eu Ujú. algunhas veces saindo unha carta astral con ganas de mandar a merda e dicirme, bueno, para culparme xa fun a un colexio de monxas, por exemplo. Entendes? Porque hai xente como que, bueno, isto é así, e tens que facer isto, e como non está, non sei que. Bueno, a ver, a modo, Claro. non? A modiño.
¿no? Claro, Un poco de empatía, un poco de mente amplia, ¿no? De ver que es infinitas posibilidades de cada suceso, comunicar. ¿no? Mm. Ujú. Muy ben. Bueno, pois se algunha de vos interesa facela con Berta, pois nos escribides un email e vos pasamos o seu contacto. Se non hai máis que aportar por parte de Berta, que seguro que hai moito que aportar, pero hoxe xa creo que xa imos ben de información, xa levamos 1 hora e 20 minutos, Sí, máis sí. ou menos. Entonces, ímolo deixar por aquí, por hoxe. Nos alegra un montón que asistirades tantas, porque foi así como express, como a vida mismo, como as estrelas, e estamos moi contentas. Sempre nos encanta o feedback, vale? Porque ao final, pois, nos empeñamos tempo en crear cousas para vos. Entonces, que nos dedes feedback, que propoñades, sobre todo as que, bueno, as que xa levan tempo, xa propoñen, ou propuxeron, pero as que entrades novas, as que sodes novas na asociación, ou que aínda non vos animastes a compartir, pois animamos a que a través do email ou do grupo de WhatsApp, para que as que sodes novas hai un grupo de WhatsApp, creo que estamos todas, pero bueno, eso, que vos animedes a dar feedback, a propoñer actividades, a compartir que vos gustaría recibir ou en que cousas vos gustaría participar ou que organizásemos e dentro das nosas posibilidades, pois o veremos. Vale, pero bueno, animámonos a ser participativas e a aportar, que ao final isto é unha comunidade e é, pois, eso, un compartir constante. Así que creo que nada máis. Non sei se Sandra ou Ana queren dicir algo. Bueno, que non me quero liar porque son xa é hora e tal, pero bueno, agradecer a Berta a súa disponibilidade, que vamos, que ao final foi así un pouco a traco a man armada. Entendo que é moi complicado resumir toda a información que tes bueno, pues un primeiro acercamento, vale? Así que moitísimas gracias por o esforzo, creo que se conseguiu. Gracias lóxicamente, a todas vos, que teño ganas de coñecervos presencialmente, así que a ver se vos animades para o 14, que temos a reunión presencial e talleres, as cousiñas de mindfulness e demais, e senón, pois en próximas ocasións, vale? Exacto. Bueno, eu quería dar as grazas tamén, sobre todo a Ana, pola invitación, ¿no? Que así como, bueno, está salto de mata, pero que, bueno, pues ao final, pues mira, que ben, ¿no? Así Pois unha sí, a oportunidade veces hai que de fluir, coñecervos, sí. é mellor feito que perfecto, vale? Con eso, Exactamente, mellor feito que perfecto, con iso quedamos. Moitas gracias a Laura porque tivo unha paciencia enorme ca miña torpeza, estivemos aí bastante empantanadas esta semana con probas e os preparativos. Moitas gracias a todas Un gusto. por estar a escoitar e participar. Sí, sí. bueno, un placer. Chao, chao. Chao, Listo, chao. pois, boa noite a todas as Boa noite. mulleres. Chao. Até a próxima.